O Concello de Lousame baralla dúas opcións para localizar o polígono industrial. A alcaldesa sinala que nos últimos tempos crece a demanda de empresas máis pequenas para asentarse no municipio. A falta de changue industrial é unha constante que se dá en Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo. Sen embargo, hai municipios que ainda non contan cun espazo definido para a localización de empresas, como é o caso de Lousame. Por iso, o goberno local traballa en dúas liñas para dotar a localidade deste tan demandado solo. Non nesa alternativa que había, sino tamén en outra, e estou esperando a que me reciba. Xa estive no IGUS e quero pois tamén falar co presidente e a ver, é que para dar de alta outra zona tens que dar de baixa a existente. Entonces é unha decisión que hai que sopesar ben. Ainda non se cambiou a zona, algo no que está a traballar o equipo de goberno lousamián. Pero estamos traballando neso e noutras cousas, noutras plazas. Situacións diferentes, entonces, outros terrenos diferentes. Sí, pero tamén sería un polígono diferente, non é o mesmo polígono que está ahora mismo incluído, que é un polígono para grandes naves, que é un polígono do que máis demanda hai ahora mismo, que é de pequenas empresas, de servizos, de varios temas, non? De pequenas empresas dese tipo que piden instalarse. E apunta que tería que ser un polígono totalmente sostible. Tanto na súa estrutura como no suministro de enerxía, en todo o que conleva un polígono. Pero a min, xa me coñecedes, e supoño que o público tamén, non me gusta. Cando repito unha obra varias veces é porque o mellor un retraso que é alleo a min. Porque si está concebida, pero non acabou de concretarse por parte da outra administración. A alcaldesa de Lousame afirma que seguen traballando neste proxecto para dotar o municipio dun polígono industrial adaptado ás demandas das empresas.